No longo período da Idade Media que vai máis ou menos do ano 800 despois de Cristo ao final da mesma por volta de 1500 e que comprende por conseguinte uns 7 séculos que denominamos do punto de vista lingüístico como galego antigo ou medio, transcorre máis da metade da vida do noso idioma, superando con clareza os 5 séculos que corresponden ao galego medio e moderno. Estas sinxelas contas dan pé a unha pequena reflexión que non por elemental deixa de ser necesaria. Considerando a grandes trazos eses 7 séculos do período medieval como unha época en que o galego vive en plena normalidade como lingua común e única de todos os habitantes da Galiza, coas precisións e matices que se fagan, e a tomarmos os 5 séculos do galego medio e moderno como unha etapa de anormalidade ou subalternización na vida do idioma, temos de concluir que a nosa lingua ten vivido máis tempo ao longo da súa historia como lingua normal para o conxunto dos galegos e galegas do que como lingua secundarizada a outra de procedencia foránea e privada de algúns dos seus usos. Isto deixa en evidencia claramente algo que só algúns poden negar, mais que tal vez outros cheguen a pôr en cuestión por prexuízos sociais ou por simples ignorancia. Que o galego ten demostrado suficientemente como a lingua que máis no mundo a súa total capacidade para ser a lingua normal da comunidade que a xerou, válida para todos os usos sociais e para as máis refinadas manifestacións do espírito, así como válida tamén para estar presente no concerto peninsular en Europa e no mundo. Porque cando o galego era a lingua única de todos os habitantes da Galiza, e por tanto tamén de todas as clases sociais do país, se converteu en lingua lírica peninsular, ocasionalmente utilizada fora da península. Gozou de recoñecemento e prestixio e serviu de vehículo a un corpus poético de primeira magnitude no conxunto da creación literaria universal, hoxe estudada e valorada en todo o mundo. Alén disto, a Galiza monolingüe en galego alcanzou unha proxección europea como xamais lograría ter no sucesivo, e Santiago de Compostela converteuse durante séculos na capital cultural e espiritual de Occidente, aonde acudían peregrinos de toda Europa. A vista disto, como se pode afirmar, segundo aínda subliminalmente hoxe se fai, que o noso idioma é un obstáculo para os galegos estarmos presentes na península e en Europa ou para sermos visitados polos de fora? Cando foi Galiza máis europea e universal que polo século XII ou XIII? Cando fixo o xenio creador galego máis contributos á cultura universal? Fronte a esta realidade da Galiza monolingüe medieval, que proxección exterior tivo e que contributos fixo á humanidade a Galiza dos séculos escuros, tendo como motivo por única lingua oficial o castelán, mentres o seu idioma ficaba sumido na desconsideración social e os seus falantes eran vítimas dun progresivo complexo de inferioridade. Que escritores galegos dos séculos XVI e XVII destacaron, aínda que fose a usaren a lingua dominante? Non tivo no drama social da inmigración a maior proxección exterior que a Galiza do século XIX e do XX alcanzou, tendo tamén como única lingua oficial o castelán? Non foron Rosalía, Curros e Pondal os que lle devolveron co uso literario da nosa lingua novamente algunha dignidade e prestixio a Galiza e o conxunto dos galegos e galegas, así como presenza no ámbito da cultura universal? Que pode achegar á humanidade unha Galiza sumisa e calada, incapaz de facer ouvir a súa voz no seu propio idioma? Evidentemente, o idioma que un pobo crea e desenvolve con todas as súas potencialidades do espírito nunca pode ser un obstáculo para a proxección exterior e para o progreso dese pobo.